Esta noite foi movida na Coruña. Ata 5 colectores do lixo arderon á vez no barrio dos Rosais. Todos quedaron completamente calcinados. A lo menos non afectaron a fachadas nin a coches estacionados. Isto me parece algo desastroso. Algo desastroso tanto como un cívico, non sei que maneira de especificado. Porque é horrible, é horrible, é horrible. Sendo tantos, non é algo casual. Aquí son los nuevos, los que han ardido, los de la tapa negra. Non sei se é un acto de protesta ou de gamberrismo, non lo sé. Saúdos, boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias. Estamos a xoves, 8 de xaneiro. A Garda Civil investiga un home en Baiona por dispararlle presuntamente a unha vaca do seu veciño que pastaba nunha leira próxima á súa vivenda. O home, de 81 anos, empregou unha escopeta de perdigóns. Tamén feriu o dono do animal durante un forcexo entre ambos. Os axentes comprobaron que non tiña a documentación necesaria para empregar ese tipo de armas. El señor, morador de la vivienda, portaba ese tipo de carabina y como un animal presentaba diversas heridas producidas por disparos de ese arma. Concretamente 4 impactos de balines que tenía el animal. E fíxense no que levaba consigo un dos sospeitosos dun furto que foi interceptado pola policía local na Coruña. Un machete de grandes dimensións, de medio metro para ser exactos. O dono da arma alegou que no seu país de orixe, o Brasil, é habitual leválo para cortar cana de azucre. Iso sí, dixo que aquí non o usará nunca. Unha veciña de Lugo denuncia que foi atacada por un can ata en 2 ocasións. O animal fuxiu da súa dona e foise contra ela. A muller tivo que ser trasladada ao hospital. Agora recupérase das feridas que lle causou o can ao mordela na perna. O animal está baixo seguimento veterinario. Cuando un perro tuyo muerde, lo primero que tienes que hacer es llevarlo a un veterinario, saber si está correctamente o no correctamente vacunado de rabia. Y normalmente las autoridades lo que van a hacer es poner a ese perro en observación de un veterinario para ver si desarrolla o no desarrolla signos de rabia. Son os invernos de agora máis suaves que os de antes. É algo que se escoita con certa frecuencia, pero é así. Hoxe falamos cun profesor de física xubilado que leva máis de 40 anos recollendo datos meteorolóxicos diarios no Carballiño. Confírmanos que as temperaturas medias subiron, que tamén subiron as mínimas e que variaron lixeiramente as precipitacións. Temos dous extremos, a temperatura máxima, unha temperatura máxima de 41,5 grados centígrados, e a máis alta foi no ano 2023, e a temperatura mínima, que foi no 2001, estou fora falando de memoria, pero no 2001 de menos 12 grados centígrados. Esta noite foi axetreada no barrio coruñés dos Rosais co incendio simultáneo de 5 colectores do lixo. A lo menos neste caso non houve afectación a fachadas ou coches estacionados, pero os 5 quedaron completamente calcinados. Reyes. Sí, contra as 2:30 desta noite, os bombeiros da Coruña recibían o aviso e ao chegar aquí á rúa Manuel Azaña, unha das principais deste barrio dos Rosais, atopáronse con que 5 contedores de lixo estaban ardendo ao mesmo tempo. Como ven, a distancia que hai entre os propios contedores e as fachadas dos edificios e dos coches é de varios metros, polo que desta volta as lapas só afectaron os depósitos que quedaron completamente calcinados. É a imaxe coa que espertaron os veciños do barrio dos Rosais. Isto me parece algo desastroso. Algo desastroso tanto como un cívico, non sei que maneira de especificado, porque é horrible. Durante a madrugada, a miña parella foi para a cama e comentoume que estaban os bombeiros porque había polo menos 2 contedores. E hoxe a mañán, cando fun levar aos nenos á escola, vin que había máis. E comentaronme agora que incluso sí, hai un montón que queimaron. En total foron 5 contedores de lixo que estaban ardendo á vez. Fueron 5, todos muy próximos y bueno, por eso pensamos que puede ser un acto vandálico. Es una gamberrada, pero yo entiendo que la gente esté harta. Con tanto contenedor, cada vez nos piden más reciclaje, nos piden que pongamos más contenedores en la cocina, las cocinas son como son. No lo defiendo,
pero podría llegar a entenderlo. Además, no sé si son los mismos de arriba, aquí son los nuevos, los que han ardido. Non entendo se é un acto de protesta, é simple vandalismo, porque está claro que sendo tantos non é algo casual, non é algo premeditado. As lapas afectaron únicamente os contedores, non danaron ningunha fachada, nin tampouco ningún vehículo. Un dos contenedores que queimaron xusto está diante da miña casa, do meu portal. É curioso porque só afectou a un deles, os outros 4 tamén, e non hai máis danos. Eu xa cando aparco procuro alejarme dos contenedores, digo, cuidado que se queima o contenedor, ala vai o coche. Porque facemos o daño de queimalos e de estropear todo cando é o noso servicio público que temos e temos que pagar todos os días. Neste barrio dos Rosais, a policía local non ten instaladas cámaras de tráfico, pero si as hai nalgunha entidade bancaria e mesmo nalgún comercio que poden axudar a verter luz neste caso. Habrá que ver quiénes son los ejecutores y a ver si los detiene. A Policía Nacional é quen se encarga da investigación. Un machete de medio metro levaba consigo un dos sospeitosos do roubo dun teléfono móvil interceptado na Coruña, no barrio de Matogrande, pola policía local. O seu portador xustificouse dicindo que no seu país de orixe, o Brasil, estaba afeito a levalo para cortar cana de azucre, pero que aquí non o usa nunca. Ocorreu a poucos metros do lugar en que 2 axentes resultaran feridos a mesma mañá ao intentar disolver unha liorta entre mozos tamén latinoamericanos. Os 2 implicados de 25 e 19 anos foron detidos por atentado contra a autoridade. Os pais de Diego Bello, mozo coruñés asasinado en Filipinas hai 6 anos, xa están na capital en Manila para declarar no xuízo polo crime. A cita será o vindeiro 16 de xaneiro. Previamente farán unha declaración xurada este mesmo venres. No banco dos acusados sentan 3 policías, son os presuntos autores da morte a tiros de Diego na illa filipina de Siargao. Enfróntanse ás acusacións de asasinato e suplantación de probas. Os axentes aseguran que Bello estaba vinculado ao tráfico de estupefacientes e que faleceu durante unha operación antidroga, algo que tanto a familia da vítima como os últimos informes desbotan. A Garda Civil investiga un home en Baiona por dispararlle presuntamente unha vaca do seu veciño que pastaba nunha leira próxima á súa vivenda. O home de 81 anos empregou unha escopeta de perdigóns. Tamén feriu o dono do animal durante un forcexo. Os axentes comprobaron que non tiña a documentación necesaria para empregar ese tipo de armas e constataron que xa tiveran discrepancias previas. Foi nesta parroquia de Sabarís, no concello de Baiona, máis concretamente no lugar de Viso de Calvos. Os axentes da Garda Civil foron requeridos por unha liorta entre 2 homes. O motivo da lea explicáronllela ao chegar ao domicilio. Y parece ser que el motivo de esa reyerta era porque el vecino y propietario del inmueble había disparado con una escopeta de aire comprimido, de balines, de las llamadas de balines, a un ganado, a unas vacas que estaban en una finca anexa a su vivienda. Segundo o relato do propietario dos animais, o investigado é un home de 81 anos que o día anterior xa lles disparara as súas vacas. Unha mesmo estaba preñada. As lesións non foron graves pola distancia a que fixo os disparos. El señor, morador de la vivienda, portaba ese tipo de carabina y como un animal presentaba diversas heridas producidas por disparos de ese arma. Concretamente 4 impactos de balines que tenía el animal. A arma é unha carabina de aire comprimido que non estaba dada de alta no rexistro municipal do Concello de Baiona. Era una carabina de aire comprimido, de esas de que simplemente necesita una tarjeta de armas expedida por los ayuntamientos, la cual fue intervenida por nosotros y está a disposición del Intercen de Armas para el correspondiente expediente. Os homes, o propietario das vacas e o que disparou os animais denunciáronse mutuamente e presentaron parte de lesións que se fixeron supostamente no forcexo. Las partes denunciaron respectivamente lesiones que fueron en principio de carácter leve, sin mayor gravedad, y al señor presunto autor de los disparos, con testimonios de algún testigo que lo vio realizar los disparos, fue investigado como presunto autor de un delito de maltrato animal. Desavinzas que, segundo parece, veñen de lonxe. Decían que, bueno, el vecino autor de los disparos, el presunto autor de los disparos, decía que le molestaba el olor que desprendían los animales. Parece que ya tenían una rencilla anterior por estos hechos y que degeneró en esta situación. O veciño que fixo os disparos terá que prestar declaración cando o xulgado determine enfrontase a máis unha posible sanción por non ter en regra a arma.
O peche do acceso a un cruceiro ten alporizados os veciños da parroquia do Viso, en Redondela. Acusan unha veciña de adoptar esta medida en contra de toda a aldea. Ela di que é propiedade privada e que así figura no catastro. Vémolo de seguida aquí no Galicia Noticias. Entraron sempre por aí para él, sin, non sei, con permiso de quen, puxo aí esa cadena e por aquí non se pasa. Antes de poner la cadena y la cámara, que la tengo ahí, fuimos a preguntar a la abogada, a la Policía Local de Redondela, a la Diputación de Pontevedra, a Infraestructuras y a Urbanismo. Fuimos a preguntar a varios sitios antes de ponerla y dijeron que sí que la podemos poner. En Mondoñedo, un furgón de paquetería ardeu nunha pista forestal tras perderse por culpa do GPS. O condutor saiu ileso do sinistro, pero perdeu todos os paquetes que tiña que repartir ese día. Segundo explicou, perdeuse no monte e de súpeto o coche incendiouse. Unha brigada forestal logrou chegar ata o vehículo. Todo apunta a un quentamento do motor por circular durante un treito longo en marcha curta como causa do lume. Conseguiron apagalo, pero non correron a mesma sorte os 40 paquetes que levaban no maleteiro para repartir ese día. Quedaron totalmente calcinados. Na provincia de Ourense hai preocupación polo elevado número de incendios en vivenda registrado nas últimas semanas. No último mes arderon casas en Vilabella, na Mezquita, en Xunqueira de Espadanedo, en Rairo e onte mesmo en Abeledo, no concello de Taboadela. Afortunadamente, na maioría dos casos non houbo danos persoais, pero os bombeiros insisten en pedir precaución. Lembran a importancia de revisar as instalacións eléctricas e tamén do uso correcto de mantas eléctricas, braseiros, cociñas de leña e estufas. Unha veciña de Lugo foi atacada por segunda vez polo mesmo can. Ocorreu na rúa Tui o escaparlle ao animal á propietaria. A muller recupérase das feridas que lle causou o mordela na perna, mentres o can está en seguimento veterinario. A Policía Local de Lugo identificou a dona do can que mordeu na perna unha muller na rúa Tui que acabou no Hospital Universitario Lucas Augusti. Una herida por mordedura requiere un tratamiento muy específico. Las heridas por mordedura son heridas siempre contaminadas, la boca es la parte más contaminada de nuestro cuerpo, entonces siempre se infectan, hay que hacer lavados, hay que poner antibióticos, bueno, es importante ir a urgencias. Tamén porque os servizos médicos poden iniciar o protocolo de denuncia. Tú llegas al hospital diciendo que te ha mordido un perro, entonces ellos van a llamar a las autoridades competentes, policía municipal, la que sea, que van a iniciar pues todo el papeleo y todo lo necesario para identificar al perro y saber en qué condiciones está el perro. Neste caso, a muller solicitou a intervención da Policía Local no mesmo lugar dos feitos ao ser a segunda vez que atacaba o mesmo can que está agora en seguimento veterinario. Cuando un perro tuyo muerde, lo primero que tienes que hacer es llevarlo a un veterinario, saber si está correctamente o no correctamente vacunado de rabia. Y normalmente las autoridades lo que van a hacer es poner a ese perro en observación de un veterinario para ver si desarrolla o no desarrolla signos de rabia. Unha cuarentena de 14 días que non sempre implica ter que ir ao can, pero neste caso, o haber reincidencia... A lo mejor es mejor encerrarlo en lo que pasa ese periodo de cuarentena. ¿Por qué? Porque si vuelve a morder otra vez, yo no sé ya lo que van a hacer con los propietarios. Tamén habería que buscar a posible causa desa tendencia a morder. Esa tendencia a morder es pues porque muerde, porque es así, o porque tiene algún tipo de patología, dolor o lo que sea, algún tipo de tumor intracraneal que le está haciendo que sea un perro pues malo. En calquera caso, a responsabilidade é sempre do propietario. En Culleredo, veciños de múltiples parroquias piden unha solución ás verteduras de augas residuais no río Baliñas. Sinalan que se trata dun fenómeno recorrente durante os últimos 5 anos, pois os sumidoiros próximos ao torrente desbórdanse cada vez que chove con forza. Este sumidoiro converteuse nunha verdadeira dor de cabeza para a veciñanza de varios núcleos do concello de Culleredo. Situado a carón do río Baliñas, ao seu paso pola parroquia de Sésamo, adoita desbordarse nos días de moita choiva cando o caudal do río incrementa e bloquea parte da rede de augas fecais. En consecuencia, os residuos brotan á superficie e esvaran polas estradas próximas para verterse de volta no río, na maioría dos casos. Ao desbordarse o río, entran as augas de río dentro da tubería de fecales, fan un tapón co que fai que un pouco augas arriba, na primeira alcantarilla que hai, pois que saian as augas fecales, vayan pola carretera e desa carretera acaben no río. Esta circunstancia causa descontento entre os veciños de Sésamo, que frecuentemente teñen que camiñar entre os residuos e soportar o cheiro.
Con todo, o problema non se limita á parroquia, senón que tamén afecta a outros núcleos próximos, como Rumbo ou Ledoño. Ademais, o refugallo arrastrado pola corrente vai parar a ría do Burgo, botando por terra, segundo a veciñanza, o traballo de saneamento que se fixo sobre o enclave durante os últimos anos. Afecta pois a xente que pasa todos os días, persoas maiores que pasan a andar, bueno, ahora mismo pois supoño que xa empezarían os chavales, pero bueno, vai moita xente en bicicleta andando, estás pisando esas aguas fecales, contaminación que pasa por diante das fincas dos veciños, contaminación pois de cara aos pescadores que queiran pescar algo aí, que bueno, que supoño que non pescarán nada, visto o panorama, e despois pois de cara pois á ría do Burgo. Arestora, dende Sésamo, presentaron múltiples instancias dando parte da situación ás institucións responsables do sistema de sumidoiros. Con todo, non agardan que a solución chegue pronto, pois son moitos os organismos que teñen que acadar unha resolución común. O peche dunha propiedade que dá acceso a un cruceiro ten en pé de guerra os veciños e veciñas do Viso en Redondela. Aseguran que dende sempre esa entrada foi un camiño de paso para a veciñanza e polo que tamén transcorre a procesión nos días da festa. A dona deste terreo, que acaba de mercalo hai tan só un ano, di pola contra que é unha propiedade privada, segundo a referencia catastral da zona. Unha antiga parcela na que se construíron 3 vivendas a carón deste cruceiro no barrio do Saramagoso en Redondela mantén enfrontados os veciños e veciñas coa propietaria da casa. O motivo, a colocación desta cadea que impide o paso a un lugar que din é de uso público. Entraron sempre por aí para el, sin, non sei, con permiso de quen, puxo aí esa cadea e por aquí non se pasa. Vamos a investigar o tema do cruceiro, sabemos que non é de titularidade do Concello, que non é titularidade da Igrexa. Que lle costa a eles, se se deixaron libre, eles podían aparcar aí igual, non ter problemas cos veciños, e agora van ter problemas cos veciños, porque agora ten 3 denuncias. José Luis é un dos afectados, vive con 2 irmás enfermos con pouca mobilidade e non entende a decisión dos novos veciños. La entrada libre, nosotros non pedimos nada máis. Eso es de toda la vida, que aquí yo voy ahora para 80 años, venía una procesión, yo la recuerdo de chaval, y nunca ha habido un problema de nada. A isto súmase que por aquí e dende sempre pasou a procesión das festas patroais, dado que no centro desta liorta está este cruceiro que pertence a patrimonio, o que van remitir un escrito. Tamén aseguran ter escrituras do anterior propietario que constatan estas demandas. Donde no ano 30 se fixo esa casa, en 1930. E no 36 que a legalizaron, pero consta que teñen que deixar o paso de carro por aí por diante da porta. A propietaria da vivenda asegura que os metros da parcela que aparecen no rexistro catastral son de titularidade privada e por iso quere pechar o seu terreo. Nos enteramos cuando parqué el primer coche, ya me vino la vecina, salió de la peluquería y ya me vino a decir que mi coche no podía estar en mi propiedad. Nos entraba todo el mundo. Terceras personas, la pescadera que le lleva el tercer vecino, todo el mundo. Antes de poner la cadena y la cámara, que la tengo ahí, fuimos a preguntar a la abogada, a la Policía Local de Redondela, a la Diputación de Pontevedra, a Infraestructuras. No verán volverán as festas patronais a este barrio. A Xustiza decidirá se a procesión e os afectados poden volver a este cruceiro pasando por esta leira. Os galegos somos os que menos tempo pasamos no coche para desplazarnos da casa ao traballo e do traballo á casa. Iso é o que reflicte un informe do Club de Automobilistas RACE. Algo que nos serve para constatar o que xa sabemos, que en Galicia se vive cando menos razoablemente ben. Así ya lo contamos aquí no Galicia Noticias. Eu desplázome 10 kilómetros todos os días. Soy de Madrid y normalmente para el trabajo solemos tardar 1 hora en llegar al puesto de trabajo y movernos por la ciudad y todo eso. 1 horita sí tardamos en llegar. Estas últimas semanas o tempo non dá tregua. Agora pasamos do frío, o xeo e a neve a un temporal dos de toda a vida, pero tamén dos que teñen nome propio. Sabela. Raúl, van 5 borrascas esta temporada desas das bautizadas. Son as que os servizos meteorolóxicos poñenlle nome porque van ser fenómenos cun gran impacto e moitísima afectación. Agora é Goretti, pero antes recentemente foron Claudia, David, Emilia e Francis. De momento Goretti deixa moito vento e tamén xa estamos notando, ademais acaba de comezar a chover aquí, complicacións no mar, precisamente pola mala meteoroloxía. A fragata da Armada Juan de Borbón tiña previsto deixar o porto o Arsenal Militar de Ferrol esta mañá. A día esa saída
dicimos por condicións meteorolóxicas adversas en principio ata o sábado. Ten unha misión na OTAN prevista no mar Báltico. De momento, dicimos, hai borrasca, Goretti, esa é a previsión ata fin de semana polo menos. Sobre todo non acercarse á costa, ese é o principal. O mellor sitio onde se pode ver o mar pois é na televisión, sentado no sofá e mirando para a televisión. É un peligro. A xente, por hacer esas fotos, fan verdadeiras locuras. Bueno, hai queixa, pero o vento moi mal. Levámoslo mal, pero bueno, hai que aguantar. É de toda a vida. Pues, sabes o que é? Un pouco máis frío. Xa había uns anos que non viña tan frío. Pero do resto é como a sempre. Sí. É algo que escoitamos con frecuencia. Agora non neva tanto, ou as xeadas de hoxe en día non son como as de antes, pero este inverno os termómetros xa baixaron varias veces do de cero no interior de Galicia e entre Vinca e Manzaneda roldaron os menos 10 na véspera da Noite de Reis. Son as xeadas que caeron na Limia o pasado 30 de decembro. Ese día os termómetros registraron 4 graus baixo cero en Xinzo, unha friaxe alimentada polo vento da Serra Nevada de San Mamede. Así e todo, a impresión generalizada é que os invernos non son agora tan fríos como os de antes. Porque antes duraba a estación que era de inverno, duraba o tempo que tiña que durar, viña o frío, viña a neve, chovía 8 días seguidos ou 10. Cando tiña 8 ou 9 anos, había heladas, botaban meses chovendo. Nevaba casi todos os años, era moi bonito, de niños, que ilusión. Influen nesta percepción os cambios nas condicións de vida. Pasaba moito peor antes. Había as calles cheas de baches, enterrabas un. E influe tamén a sensibilidade de cada quen. Inverno para mí ten sido frío, porque como teño frío. A mínima do que levamos de inverno foi na véspera dos Reis, 9 graus baixo cero entre Vinca e menos 10 en Manzaneda. Se nos remontamos máis atrás, atopamos menos 14,4 en Calvos de Randín en decembro de 2007. Nesta estación do Carballiño, a mínima rexistrouse hai 25 anos. No 2001 de menos 12 grados centígrados. Esas foron as temperaturas extremas rexistradas nesta estación meteorolóxica. Miguel Ángel García, profesor de física xubilado, leva máis de 40 anos recollendo día a día os datos meteorolóxicos no Carballiño. Eses datos confirman que as temperaturas medias subiron tanto as máximas, co verán máis cálido da serie histórica o ano pasado, e tamén as mínimas. Hai un ascenso nas temperaturas medias máximas de 2,2, 2,3 grados centígrados e despois ya un ascenso un pelín, un pouquiño máis baixo, un ascenso tamén nas temperaturas medias mínimas. Tamén observou que as precipitacións teñen aumentado lixeiramente e vai cruzando esas observacións cos cambios na floración das xestas e mimosas ou coa migración das aves. Ir camiñando ao traballo é un privilexio que só algúns coñecen. Con todo, os galegos somos os que menos tempo pasamos no coche para desplazarnos ata o noso posto laboral. Hola, bons días. Eva tarda 10 minutos a pé en chegar ao seu traballo. Considero-me afortunada a moitos niveles porque xa solo faz deporte a nivel económico, porque aforras o bus, o sea, son todo ventaxas, a verdad, para min. E aínda que poucas como a ela poden ir camiñando, o certo é que os galegos somos os que menos tardamos en ir da casa ao traballo. De media necesitamos uns 20 minutos por traxecto. No caso dos autónomos, a media rolda os 27 minutos. Os datos son dun informe do Club de Automobilistas RACE. Desplázame 10 kilómetros todos os días. E bueno, claro, para a hora que eu veño, son repartidor de panadería, a hora que eu veño, que de madrugada non hai moito atasco ni nada, pero bueno, aquí ao largo do día claro que hai. Vivo moi cerquiña de Santiago, a 3 kilómetros, entonces, bueno, traballo tamén no hospital, nada, moi poquinho tempo, a verdad. Teño a sorte de vivir aquí ao ladiño, entonces ben. Eu vivo en Milladoiro, ás afueras de Santiago, entonces traballo aquí ao lado, collo o coche teño que vir todos os días. Son distancias que semellan irrisorias para traballadores acostumados a moverse en cidades como Madrid, onde superan os 36 minutos. Alí, empregados por conta propia, pasan case unha hora ao volante antes de comezar a xornada laboral. Eu penso que non me daría.
son moi tranquila, eso é moito estrés todos os días. Soy de Madrid y normalmente para el trabajo solemos tardar una hora en llegar. Una hora ida y una hora de vuelta. Esto se lleva más o menos en 20 euros semanales en gasoil. Más o menos, o sea, es mucho dinero. Non podería. Non podería. Ahora mismo irme a capital, a Madrid ou cualquier cidade grande non levaría fatal, porque estou acostumbrada a facer distancias moi cortas, tanto se xa para traballar, para ir, bueno, pues por de paseo, a praia, onde sea, temos todo tan cerquiña, tan a man, que é unha maravilla. Menos estrés e menor risco de accidentes. Os sinistros laborais in itinere ocasionaron 80 mortes en España no primeiro semestre do ano pasado. Despois dos excesos das festas, comeza a Costa de Xaneiro nas prazas de abastos. As vendas de mariscos e peixes máis típicos do Nadal baixan drasticamente e iso que os prezos nada teñen que ver cos dai uns días. Iria. Pois nos peixes aínda non notamos tanto a baixada porque houbo poucas capturas, pero no marisco a rebaixa é notable. Hoxe aquí en Pontevedra xa temos cigalas a 48 euros o kilo, cando en Noiteboa estaban a 90. E é que rematan as festas, baixa a demanda e imos facendo oco para outro tipo de peixes, máis modestos pero igual de nutritivos, acompañados de froitas e verduras para ir rebaixando un pouquiño as enchentes das festas. A resaca do Nadal faise notar nos mercados. A demanda de marisco cae en picado despois das festas e iso nótase nos prezos. Poñen o percebe hoxe a mina lonja a 85 ou a 90 que se vendeu no mercado a 250 hai semana e pico. Pero non baixaron porque haia moito, sabes? Baixaron porque a xente xa temos farta de marisco. Mira, esta cigala que se vendeu na Navidad en fin de ano a 90 euros, hoxe está a 48. E así todo, o bogavante tamén estaba a 68, e hoxe se foi a 50, 55. Canto os peixes típicos das festas, a baixada non é tan notable por culpa do mal tempo. Moito mar de fondo no mar, mal tempo pos barcos e pouca mercancía. Senón, o normal sería que baixaran bastante máis. En vez de comerte máis, come menos. Ya está, non pasa nada, pero merece la pena. Bueno, baixan un pouquiño, pero ainda siguen estando altos. Por iso, vemos como o consumidor regresa aos clásicos do día a día. Non vou coller un xorelos destes, po forno que me gustan a min. E vou a coller salmón e tamén un escacho. E vou coller pescadilla para cocer, porque agora hai que comer cocido. O peixe cocido que recupera protagonismo nos días posteriores á fartura, igual que aos postos de froita e verdura. A leituga, algo de tomate, pero sobre todo moita verdura, moito brécula, moita xudía. Para depurar, hai que limpiar. Un pouco de pescado, verduras, fruta, caldiños. E porque sempre se pasa un pouco, sempre. Está visto que toca depurar excesos e recuperar o peto, polo menos unhas semanas, o tempo xusto para ir pensando nas paparotas do Entroido. O que toca agora é compensar os excesos de comida, bebida e sedentarismo. Ano novo e faise imprescindible recuperar os hábitos, así que é hora de volver á actividade física e botar man de máis froita e verduras. Remataron as festas de Nadal e compre volver á rutina o antes posible. É momento de compensar os excesos de comidas copiosas, de alcohol e de falta de actividade física. Venimos de tomar demasiado alcohol, demasiado dulce, demasiados alimentos que son moi, tóxicos, literalmente. Entonces, quizás necesitamos tomar ahora pues, alimentos que nos sienten bien, que haga que nuestras digestiones estén mejor, que no nos sintamos hinchados, que normalmente esos alimentos lo que hacen es hincharnos demasiado. Porque durante as festas non só medra a inxesta calórica, tamén se reduce o exercicio, así que toca volver á rutina e fixar novas metas de cara a un ano que acaba de comezar. Entre eses propósitos hai un recorrente. Hai moita xente que aínda non se animou a empezar o xinasio ou de cara ao final do ano, dice, bueno, eu cando paso as navidades empezo, entón eu creo que agora é moi bon momento porque todo o mundo se vai animar agora, é moi fácil pois, liar a algún amigo para que veña a entrenar con ele e iniciar o ano pois, de boa maneira, dedicando o tempo cartos tamén, porque hai que invertir cartos, pero en saúde, que sempre pensamos en traballar cada vez máis, conseguir máis cartos, e ao final olvidaste de importante. Moverse máis e comer mellor, pero cunha dieta que se adapte á idade e ao estilo de vida de cada quen. Por iso, o segredo para despois das festas está en combinar nutrición e exercicio en función das nosas necesidades. Es moi importante combinar sempre lo que es una buena alimentación con algo de ejercicio físico. Hay gente que obviamente es más activa, ya lleva mucho tiempo haciendo
haciendo pues ejercicio y pueda pues empezar desde cero ya a hacer ejercicio intenso, y otra gente que no ha hecho nunca ejercicio y que puede empezar paulatinamente, poco a poco, y al final tendrá una mejoría que ellos mismos lo dicen, se encuentran con muchísimo más pletóricos, con muchísima energía y muy bien, con lo cual el ejercicio siempre va a sentar bien. En definitiva, é o momento de compensar os excesos de Nadal e nada mellor que volver á rutina o antes posible para comezar o ano cargado de bons propósitos. Canto antes empecemos, antes empezaremos a ver resultados. Pasou o Nadal e chega o momento da retirada da iluminación e dos adornos, algo que nas casas máis profusamente engalanadas non é cousa pequena. Nestes casos poden tardar varias semanas en desmontar toda a decoración. Durante máis dun mes, luciron no exterior das casas decoradas cunha maior profusión, pero agora toca o labor menos grato de recollelos. Son os adornos de Nadal que en algúns fogares adoitan elevar a súa máxima expresión. É o caso de varias vivendas da parroquia de Sobrada, en Outeiro de Rei, onde prevén acabar de desmontar todo este Belén dentro de como mínimo 2 semanas. Isto xa montado leva un mes e medio. Pero cando empezo a facer as cousas, as figuras e todo eso, xa empezo o mes de agosto, un julio, agosto. Pensando que vou fazer, así máis ou menos, hasta que... E agora para desmontalo, polo menos 15 días. Me leva para recoller, que veña bon tempo. Guardar pouco a pouco as cousas, deixalas secar, porque hai que deixar secar todo, e guardarlo todo en caixas, cada cousa no seu sitio. Porque senón po ano, eso non estropease, entón non vale. Entón hai que recoller todo ben recollidiño. Dá moito traballo. Pero bueno, é o que queda. O tempo que tarden en recoller toda a decoración de Nadal dependerá, por tanto, da meteoroloxía. Unha vez desmontada, permanecerá guardada non máis de 9 meses. Isto vai estar todo guardado hasta mediados de outubro ou así. Todo teño aí un sitio xa para reservado todo. Nos, nos momentos que vimos de traballar, nos momentos libres aproveitamos a facelo. Entonces, claro, lévanos un poquinho máis tempo. Non é como se temos todo o día, pois se non é pola mañá, é pola tarde ou así. Entre a montaxe, o mantemento e a recollida dos adornos, estas familias dedican polo menos un trimestre ao ano a decorar as súas casas. E como recompensa, reciben a visita de milleiros de persoas. Diario, pero en cantidad. Hasta incluso ainda me veñaron unha excursión da Lo de Lalín. Como estas casas da comarca de Lugo, moitas outras, repartidas por toda a xeografía galega, comparten a afección por unha decoración de Nadal profusa e visible dende ben lonxe. Toca retirar os adornos, pero tamén toca retirar os gastos superfluos, porque comezamos a subir a empinada Costa de Xaneiro. Reducir en ocio e en compras innecesarias son as medidas máis habituais para intentar aforrar. Os expertos recomendan ademais planificar os gastos e evitar acudir a créditos. Chega xaneiro e tras os gastos habituais das festas, a carteira queda a tremer. Se gasta mucho. En todo, en comida, en regalos, en todo. Segundo a OCU, de media gastamos durante este Nadal preto de 800 euros. Te sobresalgas de los gastos y entonces después no llegas al mes que viene. Para facerlle fronte a xaneiro, compre axustar os gastos. Intentar recortar un pouco daqui e dalá. De planificar os menús e de cousas que habitualmente non faz, pois tratas de organizar un pouco millor, sí. Faz máis un cocido, unha cousa así máis... Porque eu fago matanza, entonces teño para ir metendo algo ao bolsillo sin gastalo. Aproveitar o que temos na casa ou comparar prezos axuda a forrar na cesta da compra, aínda que onde máis recurtamos, Pois en ocio, sobre todo. Creo que é a principal cousa na que se aforra durante o mes de xaneiro. Por supuesto, se pasea más, eso es verdad. En las compras no necesarias es donde uno normalmente ahorra más. Ropa, que no es necesario comprar ropa todo el tiempo, que las rebajas hacen que tú gastes más. Por iso os expertos insisten en que é importante planificar os gastos. Planificar aquilo que necesitamos, verdadeiramente que necesitamos, comparar precios, comprar con moderación. Evitar acudir a créditos rápidos ou créditos espontáneos porque son malos conselleiros. E poden facer que a costa se alongue máis aló de xaneiro. Si, faise máis presuposto, planificar un poquinho máis para poder aforrar o máximo posible. Planificación que algúns aproveitan para dar de baixa servizos que non usan.
Sí, algunha das plataformas que moitas veces estamos suscritos se realmente non fas uso dela. Ou algunha cosa destas que te das conta de que non usas, pois limpiala e ano novo, vida nova. Medidas para que se faga un pouco menos costa arriba este mes de xaneiro. Rematamos, quedan xa con Marta da Riva e toda a actualidade do Telexornal. Grazas, como sempre, pola súa atención e moi boas tardes.